Ben, pois, así rematamos. Queda por diante unha fin de semana na que, por suposto, poden visitar a Semana Verde de Galicia, que estará aberta ata a noite do domingo. Con parte das imaxes e das actividades que se desenvolveron nas últimas horas na Semana Verde, rematamos a edición deste informativo.